Buenos días a todos. Os doy la bienvenida un martes más a estas sesiones técnicas que organizamos desde la Dirección Xeral de Saúde Pública y la Escola Galega de Saúde Pública con el objetivo de trasladar los principales contenidos en los que se trabaja y que son de vuestro interés. Os agradecería que mantuvierais el micrófono cerrado durante la sesión. Hoy tiene una dificultad extra porque la ponente y yo estamos en distintos lugares físicos y entonces os pediría que cumpliéramos a rajatabla lo de tener el micrófono silenciado para no interferir en el sonido. Bueno, lo primero es que tengo que disculpar la ausencia de Inés Mato, que es la subdirectora general de programas de control de riesgos ambientales para la salud, que es la subdirección bajo la que trabaja el servicio de laboratorio de salud pública en Lugo, y pues hoy la sustituyo para presentar esta sesión técnica que nos va a realizar Nieves Infanzón, que es la jefa de servicio de laboratorio, como os digo, está ubicado en Lugo, y que da soporte a todas las actividades de control oficial en el ámbito de la seguridad alimentaria y de la sanidad ambiental. Así que, sin más, le paso la palabra a Nieves, que nos va a hablar hoy del Laboratorio de Salud Pública de Galicia como apoyo a la seguridad alimentaria. Cuando quieras, Nieves. Buenos días a todos. No sé si me oís bien. Sí, te oímos, Nieves. Vale, bien. Entonces voy a compartir pantalla para ya ver la presentación. Bien, este es el título de la sesión técnica que, como ya decía Marta, es el laboratorio como apoyo a la seguridad alimentaria. Esto es un pequeño índice de más o menos lo que vamos a ver. Y lo primero que os voy a comentar es cuándo se creó el Laboratorio de Salud Pública, aunque la mayor parte ya lo sabéis, que se creó en 2014 por la fusión de todos los laboratorios de salud pública das 14 provincias. Creouse o Laboratorio de Saúde Pública de Galicia. Este laboratorio, o laboratorio de Lugo, xa estaba acreditado non en base a DSS 2025 que está ahora mismo vigente, sino naquel momento era a 45.001. Foi no 1998 e foi o primeiro laboratorio de saúde pública de España en acadar esa acreditación. Foi un pouco consecuencia do Real Decreto 1397 que indicaba que era necesaria a acreditación dos laboratorios, tanto públicos como privados, para facer o control oficial de produtos alimenticios. O laboratorio, para os que non as sabedes, o laboratorio está dentro da xefatura territorial da Consellería de Sanidade de Lugo, nesta parte do edificio, e ocupamos estas 4 plantas. Na planta 0 é onde se reciben as mostras. Por exemplo, como podedes ver en administración, cando están previo ao registro de mostras, que hai que facer unha comprobación dos datos, tanto das bolsas nas que veñen presentadas as mostras, como os boletíns que os acompañan. É o que nosotros falamos da custodia da mostra. Un pouco o equipamento que temos nas distintas plantas relacionado coa seguridade alimentaria, que é o equipo de ELISA, que é para detección de alérxenos, e cromatografía iónica, onde fundamentalmente o que facemos é os sulfitos sanguíneos. No primeiro andar é fundamentalmente o Plan Nacional de Investigación de Residuos, onde temos cromatografía líquida, que fan os falsos inhibidores. Mira, este é o equipo, por exemplo, de cromatografía iónica, este é o ELISA. Aquí temos un dos equipos de cromatografía líquida nos que se fai o PENIR,
este é o cut-off. Despois, no segundo andar, temos cromatografía de gases, tamén cromatografía líquida con 2 tipos de detectores. Aquí facemos betagonistas como vedes hormonas, plaguicidas, betagonistas, histamina, facemos os metales pesados. Esta é a sala de cromatografía de gases. Aquí temos os cromatógrafos líquidos e o DMA, que é o equipo con que facemos a determinación de mercurio en alimentos. Este é o ICP, que nos dá tanta guerra para os metales pesados. O DMA de novo. E despois na terceira planta, que é toda de microbioloxía, a microbioloxía xeral e a parte de bioloxía molecular, onde temos o equipo de vidas para a detección de patóxenos, o BITEC para a identificación, o equipo tempo de reconto, o Diversilab para a tipificación de cepas, e despois o PCR, que nesta parte onde estamos facendo agora inversión coa compra de un novo PCR de un extractor de ácidos nucleicos. Que vedes este o vidas, o tempo. Aquí temos o BITEC, aquí esta parte de PCR. Ben, como xa decía Marta, o servicio de laboratorio depende da Subdirección Xeral de Programas de Control de Riscos Ambientais dentro da Dirección Xeral de Saúde Pública. O organigrama interno do laboratorio consta de unha xefatura de servicio con 3 xefaturas de seccións, unha dela que é a de calidade, a de área química e a área de microbioloxía. E despois, dentro da área de microbioloxía, temos a microbioloxía xeral, a unidade de bioloxía molecular e a de parasitoloxía. Desta unidade de parasitoloxía é da que dependen as unidades analíticas dos matadoiros, que son dende onde se fai a coordinación e se fan tamén auditorías da determinación de triquina. Despois hai a área química, na que temos a unidade analítica de contaminantes orgánicos e inorgánicos, e despois estas que é a unidade básica de augas e alimentos, que é a que está na planta 0. En ambas áreas hai unha unidade de custodia e de tratamento das mostras, posto que as mostras que recibimos non son mostras tan sinxelas, digamos, como se reciben nun laboratorio clínico, sino que son mostras que requiren moita manipulación e preparación para a súa extracción e análise. O persoal do Laboratorio de Saúde Pública, que xa poño aquí o activo máis importante, neste momento contamos con 52 postos de traballo na RPT, dos que temos ocupados 49. Temos 10 técnicos superiores, 3 na área de microbioloxía, 5 na área de química e unha xestión de calidade, 3 veterinarios de saúde pública de laboratorio, un técnico medio, 15 técnicos de laboratorio, 3 auxiliares de laboratorio e 3 auxiliares administrativos. Todos eles coordinados, como xa vos decía, por 3 xefaturas de sección e por unha xefatura de servizo. As nosas funcións derivan de que a Dirección Xeral está encargado da promoción e protección da saúde e do desenvolvemento de programas sanitarios en materia de saúde pública. Para o desenvolvemento destes programas de control, que corresponde como consecuencia do Plan Nacional de Control da Cadea Alimentaria, temos os órganos que xa vimos da subdirección, o Servicio de Seguridade Alimentaria, el de Control e Auditorías e o noso Servizo de Laboratorio de Saúde Pública de Galiza. No ámbito da seguridade alimentaria, estamos a falar do PNCOCA. O laboratorio é o que provee das determinacións analíticas destes programas de vigilancia e control, non só a nosa consellería, sino a outras consellerías da Comunidade Autónoma cos que temos concertos e de outras administracións públicas coas que establecemos colaboracións. E hai que recalcar que non se fan análisis ao público xeral. Entre as funcións relacionadas coa seguridade alimentaria, é o encargado de execución de análisis que se nos encomendan dende a Unidade de Seguridade Alimentaria a través dos servicios veterinarios, no que se verifica que se cumplan as normas
tanto por parte dos operadores comerciais, que é o que chaman control de industrias, porque se recollen as mostras nos establecementos de elaboración, envasado, almacenamento e distribución, dos produtos que xa están a disposición do consumidor final, ou compra de produtos de mercado, do Plan Nacional de Investigación de Residuos, o PNIR. Tamén facemos análisis de mostras sospeitosas de abrochos e alertas alimentarias, e tamén se coordinan dende o laboratorio, como xa vos comentaba, as unidades analíticas dos matadoiros no control de triquina. O sistema de calidade, vamos a ver, o laboratorio, bueno, xa comentaba, é un laboratorio que está acreditado. No regulamento 882, no artículo 12.2, xa se recollía a obrigatoriedade de que as autoridades competentes designasen para os controles oficiais a laboratorios acreditados. Isto continúa no 625, que é o vixente, relativo non só aos controles oficiais, sino que, además, engade que todos os resultados analíticos teñen que estar cobertos pola acreditación, que iso é o que proporciona unha fiabilidade aos resultados, aos boletíns que se emiten dende este laboratorio. Todos os analitos, os procedementos están dentro do alcance, os acreditados están dentro deste alcance de acreditación con este código. Temos unha lista de ensaios baixo acreditación que a leva, que recolle onde están recollidos os análisis dos residuos sanitarios en alimentos de produtos de orixe animal. Dentro desta acreditación están incluídas as unidades analíticas de detección de triquina, que están asentadas nos establecementos de sacrificio e comercialización de carnes, e que se incorporaron á rede integrada de laboratorios en outubro de 2010. Tivemos unha compañeira xa xubilada que no momento en que facían unha auditoría precisamente de triquina. Este é un resumo das actividades dos últimos anos, 2017, 18, 19, 20, 21, no que vemos que había unha evolución que no 19 e no 20 hubo unha baixada importante, que tamén coincidiu con a pandemia, e, como vedes, no ano 2021, o número de mostras analizadas de controles realizados foron de 13.624 e os 70, aquí pon, mira, que o número ou proporción de ensaios acreditados dos totais é un 76,3. Realmente, este dato é de todos os análisis que inclúen análisis de augas e de alimentos. Polo tanto, no caso de seguridade alimentaria, este dato sería máis alto, pero non dispoño dese dato. As matrices e analitos que se analizan nestas mostras podense ver con máis detalle na página web da Dirección Xeral, no apartado de laboratorio, e aquí podemos ver todo o noso catálogo de servizo. Aquí reflexanse todos os analitos, matrices, PNTs, que logo vos comento, estén ou non acreditados. Vale. Aquí temos o alcance de acreditación. Todas as técnicas que están acreditadas é o mesmo coa leva. Como xa vos comentaba, os nosos clientes son tanto a nosa consellería como outras comunidades autónomas coas que temos concertos. Bueno, outras consellerías da comunidade autónoma e outras comunidades autónomas, como é o caso de Illes Baleares, Castela e León, Comunidade de Madrid, Andalucía. Estamos tamén incluídos na rede de laboratorios da seguridade alimentaria, o REISA, que temos a obriga de participar. Están inscritos todos os laboratorios que queran participar no control oficial.
E, ademais, para que nos designen por outras autoridades competentes da Comunidade Autónoma, temos que estar inscritos os laboratorios, tanto públicos como privados. Esta é o enlace a página do Ministerio, que ven os datos de RESA. Aquí está tamén a entrada o RESA privado, o RESA público, onde se pode ver todos os datos. Bueno, xa podíamos entrar desde aí, pero aquí podes escoller que tipo de laboratorio é público ou privado, de que provincia, que tipo de designación, e podes escoller tanto por laboratorio como por ensayo. Ben, tamén comentarvos que todos os métodos de análisis están protocolizados nas correspondentes PNTs. Estas PNTs que o veredes nos informes son as PNTs que levan unha I, son as PNTs de química, as PNTs OAM son as PNTs de microbiología, estas son as PNTs dos medios de cultivo e estas serían as PNTs nas validacións. Temos tamén os procedementos gerais, que precisamente é eso para a elaboración e codificación de procedementos, son procedementos transversais dentro do laboratorio. Despois, cal é a situación actual do laboratorio? Bueno, pois neste momento estamos nun momento de inversións, tanto de adquisición dun novo LIS, que é un sistema de información do laboratorio, porque o que estamos usando é moi arcaico, xa non nos permite ni a incorporación de asignatura digital nos informes. E calquer cambio que facemos implica que outra parte non funcione, que xa o vemos moitas veces. Estamos pendentes de sacar un concurso para equipos de cromatografía líquida, gases, ITP, para sustituir equipos que xa están obsoletos. O cambio de legislación pide que cada vez os límites sexan máis baixos, entón é importante a renovación de equipos. Temos un PCR xa adquirido que recibiremos nestes días e un extractor de ácidos nucleicos que está en marcha. Estamos tamén en plena renovación xeracional, porque moitos dos compañeiros xa empezaron, xa xeraron este laboratorio, tal e como vemos agora, e de estabilización do persoal. Ademais, vémonos, o que vos comentaba, con límites cada vez máis baixos, métodos de validación novos, que todos os datos, cada vez todos os análisis teñen que estar acreditados para introducirlos nas bases de datos de EFSA. É un traballo o que temos por diante e o que se leva facendo moi importante. Moitas gracias a todos pola vosa atención. Espero que fora do vosso interés, aunque fose así todo un poquinho rápido, porque era a primeira sesión do laboratorio. Tamén tiña interés en que saibades como está estructurado o laboratorio, non só na parte de seguridade alimentaria. Muchas gracias, Nieves. Y bueno, para no alargar la sesión, pues lo dejaríamos aquí. Solo, bueno, como siempre que está Carmen hace alguna referencia a la situación actual o las últimas novedades, deciros que ayer comenzamos la campaña de vacunación de la cuarta dosis. Empezamos en residencias y llevamos un día, pero bueno, los datos, lo que nos ha llegado de los datos de ayer, pues es que está habiendo una adherencia muy buena con coberturas casi del 90%. Y además también ofrecemos la gripe y también la gente se está poniendo la gripe con la COVID. Es así la única novedad que tenemos y os queríamos mantener informados. Nada más, agradeceros la conexión y emplazaros para el próximo martes hasta la próxima sesión técnica. Muchas gracias y que tengáis buen día.